Galicia e Portugal, Irmandade e Fronteira. Falamos deste libro de Ramón Villares que tivo antes unha edición en portugués e que ven de ver a luz coa editorial Galaxia. Acompáñanos Miguel Rodríguez, Juan Carneiro, Martiño Montero Santalla e Ramón Villares. Benvidos. Hola, Boa tarde. Ramón, cal é a xénese deste libro? A xénese é moi antiga, porque eu creo que empecé a escribilo hai 40 anos, pero solo así aos poucos, non? É dicir, que deriva dun gusto que tuve desde hai moitos anos de frecuentar primeiro a cultura e a historia portuguesa e tamén, a través dela, entender un pouco mellor a historia de Galicia. Entón, con esa xuntanza, pois, tamén tendo ocasión de estar en Portugal, dando palestras, con colegas historiadores, participando en actos institucionais e todo iso. E finalmente, pois, neste libro resumo, porque está moi breve, por razóns editoriais, resumo que algúns dos problemas que hai na relación Galicia-Portugal e nas ventaxas que hai tamén de Galicia-Portugal. Na versión portuguesa antiga, ou anterior, chamáballe Galiza Térrima de Portugal, dirixido ao leitor portugués, ou leitores e leitoras portuguesas. Neste caso non tiña moito sentido seguir ter ese título. Pensei que apelar aos conceptos de irmandade e fronteira como contrapostos. Podía dar unha imaxe do que é isto. Primeiro, hai unha irmandade de moitos estilos, cultural, lingüística, paisaxística, humana, evidente. E logo tamén hai un feito que non se pode esquecer, que pertenecen estes dous territorios, especialmente estou pensando no norte de Portugal, non en todo Portugal, pero pertenecen a dous estados diferentes, dous estados nacionais diferentes. Isto comporta moitos problemas, moitas limitacións, moitas dificultades, por eso había, e hai, pero agora casi non, había unha fronteira. E a fronteira marca sobre todo na época contemporánea, é dicir, desde fin do século XIX até o ingreso na Unión Europea, marca bastante as relacións políticas interfronteirizas. As humanas nunca deixaron de existir. A partilla do territorio da Galaecia, trazada no século XII e que deu lugar ao Reino de Portugal, é, como apuntas no libro, un asunto central para entender a complexidade dunha irmandade sempre proclamada e nunca recuperada. Como foi este proceso de ruptura? Ata que punto foi natural ou non? Porque tamén afirmas no libro que non foi tan tráxico como poidera parecer en algún momento. Bueno, a palabra tráxica é de Miguel Torra. Sí. Que eu emboco máis teño embocado tamén outras versións de outros textos para ver que unha mirada dunha persona que é moi portugués, moi nacionalista portugués, pero tamén moi ibérico, menos europeo, moi ibérico, como é Torga, pois era capaz de percibir ese problema da traxedia dunha división entre irmãos, non? Bueno, a división é un feito que se produce moi tarde, é dicir, no século XII, moi tarde visto desde a prehistoria, e que se produce por razóns bastante complexas. Eu aí resumo no sentido que isto revela dúas estrategias bastante distintas no antigo reino da Galequia, ou no antigo reino suevo, non? Que o reino suevo, a pesar de todo, aparte de todo, tiña a súa capital en Braga. E logo, xa como reino dentro da monarquía norteña, pois tivo tamén un titular que foi Don García. Ese reino comezou a ter algunhas fracturas internas, como mostra que existiron dous condados. O condado atribuído por Alfonso VI a súa filla Urraca e o seu marido Raimundo de Borgoña, o seu esposo, e outro o sur, que é atribuído a Teresa, a súa filla Teresa, ou Tareixa, como se dice, depende de como se fale, e o seu esposo Enrique de Borgoña, que era primo, parente, non era irmão, pero moito próximo do Raimundo. Entón, existía nese antigo reino suevo, existía alguna diferencia, porque a existencia dos condados revela que había algunhas diferencias. Eso, incluso os medievalistas, tanto portugueses como tamén galegos,
entre eles, por exemplo, Carlos Baliñas, pois que se dedicou moito tempo ao estudio da Galicia na Alta Edade Media, teno bastante ben estudiado todo eso, non? Agora, o do século XII é un feito político, non é un feito natural que fose indo correndo pouco a pouco, non? E é un feito político que deriva primeiro de que este territorio era bastante central para o conxunto da Europa cristiana, frente a península que estaba baixo, na súa maioría aínda, baixo a influencia musulmana dos árabes, pero de religión musulmana. Segundo, que Galicia tiña un atractivo de carácter europeo que era o Camiño de Santiago e a propia creencia de que o apóstolo Santiago e algúns dos seus discípulos estaban soterrados en terra da Bahía, en terra compostelana, do que hoxe é Santiago. Entonces, esta escisión non se dá porque a Galicia do Norte sexa pobre e a Galicia do Sur sexa rica, senón se dá porque son dúas estrategias políticas distintas. A do Norte é unha estrategia máis cultural, máis religiosa, máis vinculada a Cluny e a toda as ordes monásticas francesas, e tamén a Roma. E a do Sur é unha estrategia máis dunha dinastía política, é dicir, que dun príncipe, que é Afonso Enríquez, que se proclama como rei, como era nunha loita contra o que o historiador portugués máis acreditado, penso eu, que houve no século XX, que se chama Xosé Matoso, definiu como partido francés, entendendo por francés franco, o sea, dos francos, non de Francia, da Francia actual. E é verdade que as crónicas falan de que a revolta de Afonso Enríquez se fixo contra os indignos galegos. E os indignos galegos eran aqueles que rodeaban, en gran parte, a linaxe dos Traba, a raíña Teresa. Por tanto, o fillo revoltase contra eso. E ao propio tempo, na parte norte, Diego Gélmirez, que non era un príncipe laico, sino que era un príncipe eclesiástico, foi capaz de aguantar este tirón, e non só eso, sino que convirteu incluso xestos como o roubo das reliquias, as súas viaxes a Roma, as súas viaxes a Cluny, como elementos sustanciais para constituir un territorio que non era reino formalmente, que despois da construción do Reino de Portugal, o que quedaba do Reino de Galicia quedou nun tempo así un pouco incerto, despois acabou sendo reino excéntrico, sí, pero reino dentro da Coroa de León, Castela e todo eso. Entonces, o século XII é moi importante. Eso non evitou, por exemplo, que un dos grandes monumentos da cultura europea, por exemplo, o Pórtico da Gloria, ou o monumento dos cancioneiros, se desenvolvesen nesta terra norte, no que era a Galicia Norte, que despois acabou sendo Galicia. Cal era esa Galicia? Eu creo que é basicamente a Galicia lucense. Xa o dixo Biceto, xa o dixo Murquía, xa o dixo Castelao, Castelao copiando os anteriores. E frente a eso está a Galicia barcarense. O xérmulo do Reino de Portugal é a Galicia barcarense. E o feito de que isto é así, incluso se ve na propia Galicia actual, donde hai unha parte moi importante da provincia de Ourense que pertenecía a Brácara, e que estuvo en disputa constantemente, e que estuvo durante séculos por a zona donde hai Allariz, Xinzo, ata Verín e Monterrey, estivo constantemente en disputa. Quere dicirse que houve como como unha división dupla, unha primeiro do norte ao sur, e dentro do norte incluso quedaron algunhas cousas que teóricamente debían ser do sur, así como a diócese de Tui se estendeu cara ao sur até Viana do Castelo, até que no século XV se lle cortou, por razón xa máis de convenio entre as dúas monarquías, quedou na parte que ten galega, non? Ahora, o século XII, na miña opinión, no pouco que linde de historia medieval, penso que para este punto foi esencial. E logo ten outra consecuencia, e é que a Galicia do Norte era máis rica que a Galicia do Sur. Basta comparar, por exemplo, o que é a Catedral de Santiago coa Catedral de Braga. A Catedral de Santiago é inmensamente máis brillante,
máis parecida ás catedrais francesas, do que a Catedral de Braga, que ten unha parte moi importante de defensa, de fortaleza, ¿no? Como ten tamén a de Tui, ¿no? Entonces a parte norte era máis, quizá máis desenvolvida, podíamos decir en términos actuais, máis rica, pero quedou tullida políticamente, ou tolleita políticamente. Este é o problema. Hola, boa tarde, profesor. Bueno, esta pregunta ten que ver tamén con esta anterior, non? Dicimos que Xelmírez, logo do Pío Latrocinio, atravesa o Miño e só considera estar a salvo en canto chega a Tui. Sin embargo, por exemplo, Elisa Ferreira, non? Afirma que durante o medievo o río veíase como unha continuación dos camiños e itinerarios, non como un obstáculo, non? Entonces, en que momento histórico muda esa sensación? Ou cales son as causas de que a política de Xelmírez se incline máis cara ao que viña de Francia, vamos, dos francos, e se alonse ou dé por perdida a súa influencia na Galiza Sur? Sí, bueno, que a cousa non é tan simple, non? Xa. Porque Xelmírez, incluso e os bispos que se nomearon para a zona do sur, o sea, Braga, Viseu ou Lamego, etc., tiñan, incluso Débora, chegou a ser do mesmo grupo dos bispos que tiñan relacións coas ordes monásticas de Cluny, despois do Císter, etc. É dicir, que a rotura non foi tallante porque a fronteira non existe. Agora, por que fai esa mención a Xelmírez e a súa retorno do Pío Latrocinio? Porque así é como dice a historia compostelana. Entón, é como unha percepción que a historia das xestas de Xelmírez rexistra como algo que podía, xa naquela altura, explicar por que existeu o Pío Latrocinio. Mas que o que existise a división Galicia-Portugal. Porque nin Galicia era Galicia como pensamos, nin Portugal era o Portugal que hoxe vemos. Entón, dito isto, claro, as fronteiras naturais non son os Pirineos, nin son os Alpes. As fronteiras entre Galicia e Portugal son corredías, o sea, que se poden ir a traspasar perfectamente, incluído o río, non? O río. Por tanto, ten razón Elisa e moitos outros autores que Elisa Ferreira, quero dicir, e moitos outros autores que existen na permeabilidade desas supostas fronteiras, porque eran unhas fronteiras moi casi simbólicas, non? A xente ia ás feiras dun lado para outro, a xente ia a estudar cando podía dun lado para outro, a xente casábase dun lado e do outro do que teóricamente é fronteira, a xente falaba máis ou menos o mesmo idioma, con sotaques distintos, como é natural, e, por tanto, había, creo que, unha continuidade. O que pasa é que, políticamente, ao sul do Miño había unha dinastía. Unha dinastía que o propio Afonso Enríquez conseguiu levar até o Guadiana, a súa conquista do territorio. É dicir, que nunha xeración, na propia vida del, fixo quase toda a guerra que os reinos cristianos tardaron 2 séculos en facer. El fixo na súa vida. Só quedaron os Algarves, que foi despois outra historia. Entonces, claro, a fronteira tuvo, en fin, altibaixos, pero había tamén acordos de viciñanza, ou acordos ou autorizacións ou licencias para facer viciñanza. E esta viciñanza era incluso otorgada polos propios reis, por algún rei portugués, por exemplo. De modo que, sin deixar de dar importancia ao que pasou no século XII, creo que cando esta fronteira empeza a actuar como tal é despois, realmente, da Guerra de Restauración, o sea, de 1640. Antes era demasiado... era moi floxa. Bueno, de 1580 a 1640 xa era posible, incluso pertenecían á mesma coroa, non? Ante que houvese un respeto para Portugal e incluso un propio consello específico de Portugal, como tiña Indias ou como tiña Italia. É que na monarquía polisinodial dos Austrias había un respeto por a diferencia que marca non tanto a Portugal, pero a España marcou hasta hoxe. O sea, o que se ven aínda algúns restos na situación actual, política actual. Entonces, a fronteira era para efectos de carácter, digamos, cotiá.
para relacionarse, para ir a buscar un pedreiro, para ir a unha feira. Para estas cousas, na fronteira non existía como un límite que imposibilitase pasarlo. As ideas sempre pasan por riba das fronteiras, non? Pero as cousas non sempre pasan, porque a veces son bloqueadas. E aquí eu creo que nin eso. Por eso é que foi na época moderna, e especialmente cando se fixo o Tratado de Limites de España e Portugal, cando esa fronteira foi oficialmente e eficazmente fronteira, como chegamos a conocerla. E situándonos no momento actual, que xa tanto a Galicia como Portugal a parte da Unión Europea, pregúntose aqueles soñadores da Unión Ibérica, que se realmente chegaron a soñar tanto como xa hoxe temos, por exemplo, con unha moeda común, se soñaron así, ou con un goberno supranacional como é todo de Bruselas e por lá. En fin, se realmente ese soño da Unión Ibérica non está hoxe xa ultrapasado. Realizado é mesmo xa... Sí. Eu, personalmente, penso que sí. Agora, isto é unha opinión, porque ainda temos que ver cuáles son os resultados. Eu penso que o máis importante que pasou nese punto foi a incorporación conxunta de España e Portugal a Europa, sin saberen nin os seus propios dirigentes. Eu teño noticia, incluso lín algúns textos de cando fixeron a petición e cando empezaron a reunirse, cando formularon, incluso antes, algunhas cimeiras ibéricas, que realmente pois xa empezaban a abrir o camiño para entenderse que había dous gobernos do mesmo partido, Mario Suárez en Portugal e Felipe González en España. Creo que isto, eles mesmos eran conscientes de que non se sabía o que iba a caber, non podían ser adiviños, nin druidas que imaginasen eso, pero isto foi un feito fundamental. De modo que eu creo que os que soñaban os iberistas do século XIX, o Sinibaldo de Mas e o Latino Coello, e logo incluso os que do principio do século XX, non? Teixeira de Pascuais, o Pessoa, o Risco, a Castelao, Villarponte, que neste sentido foi políticamente máis preciso, creo que isto non está superado de todo. Hai cousas que as fronteiras non deixaron a marca. Por exemplo, ainda hoxe podemos decir que pasamos libremente, pero non temos, comunicacionalmente, por exemplo, non temos información de Portugal. Culturalmente non temos información de Portugal. Eu leo todos os 15 días o Xornal de Letras da literatura e a cultura portuguesa, pero creo que en Galicia non sei cantos seremos os que lemos o Xornal de Letras, supoño que unha minoría, moi minoritaria, non? E quen dice eso, hai algunhas xornais que inclúen algunhas noticias dun delegado que está en Lisboa, está no Porto, que ten moito que ver, sobre todo agora, coas accións transfronteirizas e coas accións que fan de carácter de cooperación, pero non tanto desde o punto de vista cultural. Entonces, os iberistas soñaban unha unión, eu creo que unha unión así como débil ou fraca, non? Unha unión que fose unión, pero que non comportase, non houbo realmente un nacionalismo ibérico, que esa sería a cuestión. Houve un nacionalismo, un proxecto de nacionalización da Iberia con pautas comuns? A resposta é non. O exemplo era, eles se imaginaron, por exemplo, facer como en Italia, facer como en Alemanha. Se a Unión Alemana, se o Imperio Alemán se creou sobre a pauta de primeiro da Prusia Oriental e despois da parte da Prusia Occidental, que eran distintas, pero que trataron de levar a un imperio realmente, un imperio guillermino, ou en Italia que se fixo o reino de Italia a partir dun pequeno reino, que foi o reino de Piamonte, de Cerdeña. Eso, había algúns que imaginaron en España, pero eso nunca estuvo na orden do día política. É dicir, non había nin concordia sobre quen podía ser o Piamonte español. Obviamente deberá ser Cataluña, ou podría ter sido Cataluña, pero eso é entrar en historia contrafactual. Logo, a principio do século XX, conto noutro libro que xa está casi en prensa, houve un mensaje moi forte de un iberismo tripartito que vinculado co imperialismo catalán sobre o resto da península.
É dicir, como transformar políticamente España desde Cataluña, dado que era a zona máis industrializada, máis rica, máis urbanizada, máis europea, e estaban gobernados por unha xente que era un pouco máis atrasada, que decían eles. E, por tanto, desenvolveron aquilo que na época de Cambó, de Pla de la Riba, de Eugenidors e de outros, unha idea de facer unha España grande. E aí pensaron algúns que podía haber un Piamonte, pero xa era destempo. E logo, xa para acabar con esta reflexión, cando se dá outra viraxe sobre como organizar isto, se empeza a falar de autonomías, que non se falaba no século XIX de autonomías. Empezouse a falar en 1919, 20 e tal. E xa, por exemplo, no 23 se fixera aquela triple alianza, Cataluña, País Vasco, Galicia, que é a orixe da futura Galeuzca. Un historiador e dirixente republicano catalán que se chamaba Antoni Rovira e Virgili no banquete que lle deu aos seus amigos os hóspedes que había ali, que eran vascos e galegos, dixo algo menos que está cerrada a época de Piamonte, ahora entramos na época de Irlanda. Aí está unha das claves. É dicir, que o futuro xa non é facer no ano 23, non é facer unha nación ibérica, senón que cada unha se arregle por súa conta. Se pode ser Irlanda, mellor. Entonces, bueno, fui un pouco para atrás da pregunta, Martiño, pero podemos volver, se queres, para diante. Galicia é o reino da choiva, como gustaba de chamala Álvaro Cunqueiro. Hai moitas diferenzas na forma de poboamento en Galicia, a forma de poboamento galega e do norte de Portugal. Hai algunhas, porque a forma de poboamento de Portugal é un pouco máis homoxénea que a galega. Aí estaría unha das causas. A galega no norte é unha forma de poboamento espallada, dispersa, bueno, podíamos decir, co ese verso de Manuel María, de unha casa aquí, outra acolá, o resto da soledad, que se aplica, por exemplo, a Terra Chá, pero hai moitos outros lugares. En cambio, no sur é unha forma de poboamento xa, un hábitat concentrado, con moitos montes veciñais, con moitas veceiras, con moito emprego, con moita ocupación do territorio de forma comunitaria e todo eso. En Portugal tamén é bastante, tende a ser máis ben de hábitat concentrado, non de hábitat isolado, non? Especialmente no Miño. Entre os montes é un pouco diferente, pero bueno, o que sí teñen en común, vou dicir con unha palabra que volvendo a Torga, que non lle gustaba, era transmontano, non? Pero non lle gustaba nada o Camilo Castelo Branco. E dice, o Camilo, cando vou a unha romería tal, todo é verdura. E todo é verdura, todos son prados verdes, árboles de folla verde. Non hai, a paisaxe a él non lle gustaba. Pero eso que todo é verdura tamén pode se aplicar a Galicia, non? Tamén é todo verdura. Dice, todo verde. Daí que iso de esquina verde e todas aquelas cosas, non? De modo que sí, é un reino da chuvia, como dixo... Pero por qué? Porque tamén é a situación xeográfica. Aí xa non é só o que nos una Galicia con Portugal, está tamén todos os fisterras europeos. Que eso deixámoslo aí un pouco a marxe, pero, en fin, con Bretaña, con Irlanda, con Cornualles, con Gales, mesmo Escocia. E que hai unha digamos que unha confluencia que é máis do que xeográfica, que hai tamén unha parte cultural. Hai agora moito un revival así dun celtismo non racial, senón dun celtismo cultural, que me parece moi interesante, e que aí, infelizmente, Galicia tamén chega mal, porque Galicia estivo bastante á marxe de todo ese problema no pasado. En parte, por non ter unha lingua non románica, por terra perdido, porque en Bretaña, en Irlanda, en Gales, hai linguas antigas, prerromanzas. E iso deolles tamén unha ocasión para poder reivindicar ese pasado. Pero, en fin, esa é outra cousa. Hai chuvia, hai verdura e hai atlantismo, podemos decir, para decirlo de forma un pouco xenérica. Lendo o libro queda moi claro que as fronteiras físicas non eran determinantes, senón que foron as decisións políticas e institucionais as que fixaron as divisións.
A miña pregunta é como foi a evolución aínda que se falou un pouco antes tamén desto, como foi a evolución así un pouco por enriba da fronteira entre Galicia e Portugal ao longo do tempo e máis ben como era percibida polas xentes de ambos os dous lados da raia? Bueno, os raianos en xeral son, con frecuencia en todas partes, creadores de identidades por veces moi contrapostas, ou sea, moi antagónicas con aqueles que están enfrente, non? Por exemplo, poderíanse encontrar no pasado máis persoas que rexeitaban, digamos, o portugués ou todo aquilo que sonase portugués en Tui do que en Coruña. Por qué? Porque eles estaban en contacto bastante frecuente con eso. Entonces, como foron vistas? Pois isto, por os textos que eu manexei, que non son todos, e moito menos, Portugal, até o século XVIII, foi un lugar onde se podía ir, os emigrantes podían vir portugueses a Galicia de forma relativamente, en fin, estable e continuada. Era máis a tendencia cara ao sul, porque Portugal ofrecía un imperio, e, por tanto, moitos galegos transformáronse primeiro en miñotos, despois en portugueses, e finalmente en brasileiros. Que é unha sucesión de identidades, podemos decir, que hai que tamén percibir. Entonces, a xente de fronteira realmente cando empezou a ser cando ter conciencia deso foi co trazado dos limites, non? Foi ao principio xa coa guerra de 1640-1668, non? Porque aí, sobre todo as elites galegas, as elites fidalgas, a pequena nobreza e tal, foron moi activas contra Portugal. Na guerra de Portugal gastaron moita enerxía, moito esforzo, levaron moitos destacamentos de militares a esa guerra, en fin, que se creou unha posición, unha conciencia de ser diferentes, o sea, que somos de Castela e eles son outra cousa, porque se separan, se van, non sei, todo eso. Agora, eso foi afloxando, e xa desde os fins do 18 e 19 a fronteira volveu a ser bastante permeable, por exemplo, por os emigrados, os refugiados, os exiliados liberais, exiliados liberais de Portugal, exiliados liberais de Galicia ou de España, pero sobre todo de Galicia. E eso seguiu sendo até o século XX. Ahora, o marco esencial foi a decisión dos dous estados de crear un tratado de limites. Por qué? Porque os limites resolvían non só unha fronteira precisa entre os estados, senón que resolvían moitos pleitos locais. Porque normalmente nos grandes imperios, nas nacións, etc., a veces vemos a cabeza, non? E nunca vemos o rabo. E o rabo son estas pequenas cousas locais que afectan a cabeza. Así como o que pasaba na India e afectaba a Londres, o que pasaba no Brasil afectaba a Portugal, pois neste caso tamén asegurar o que tiñan o uso das augas, dos montes, dos pasos. Houve pleitos moi grandes entre os povos promiscuos, en fin, os que si estaban en Portugal, si estaban en España, en fin. Todo isto deu lugar a unha acentuación da conciencia de fronteira, pero nunca se cerrou. O sea, agora, por exemplo, na ponte do Tui, a primeira, a máis importante, por menos históricamente, deixaron colocados un buratiño para poñer unha bomba, pois se era necesario tirar a ponte abaixo, se había unha guerra, unha escaramuza ou algo. É dicir, que iso foi en 1886. É dicir, que ainda permanecía aí pois unha especie de receio. Receio máis ben portugués, porque a posición galega e española é máis ben de supremacista. Bueno, isto realmente é un rectángulo que nos pertenece e que non sei por que non está conosco, que nos pertenece. E a posición portuguesa foi sistemáticamente de resistir. Resistiron eficazmente. Entonces a fronteira logo teve outras consecuencias, o desenvolvemento do contrabando, que isto foi enorme, non? E foi unha industria que chegou até os nosos días, prácticamente, non? Especialmente na época das dúas ditaduras, o contrabando era un feito económicamente moi importante, e así sucesivamente. Bueno, eu volvo á Edade Media. A nobreza galega asentada en Portugal era considerada do partido castelanista,
non? Cando a guerra, non? Unha vez no poder a Casa de Avis, que rexeita, non? E foi nese momento, cando se rexeitan e rebautizan moitos topónimos lusos que tiñan que ver con Galiza, foi posteriormente. Bueno, según os expertos en historia da lingua, pero non, aquí Martiño pode dar alguna pista mellor, desde o século XIV o que sucede coa lingua é que se sométese durante 2 séculos ou máis a unha intensa influencia castelán, o cual crea unha situación un pouco ambigua co asunto de Galicia, porque Galicia estaba tamén sometida a ese mesmo proceso de presión da lingua castelán que viña, que desde o século XIII deixou progresivamente de ser usada, non eliminada, pero sí usada, e, por tanto, os topónimos, sí, pues, supoño que sí, que eso non podo contestar, pero creo que isto forma parte da identidade institucional. Cando hai un Estado, sexa monarquía ou despois xa un Estado-nación, pois distribuye o seu territorio de acordo con os criterios que son para ele, non son para os outros, non? Iso é unha lei de vida, non? No momento actual, unha cousa unha diferencia que notamos entre Portugal, quizá o Portugal miñoto, pois máis aínda, a Galiza de hoxe, é o recoñecemento xurídico da freguesía. E a freguesía é unha entidade xurídica que ten a xunta de freguesía, un goberno local e tal. Entón, pregunto, nese punto teríamos que imitar o que está facendo Portugal realmente neste aspecto de recoñecer xurídicamente e administrativamente as parroquias, as freguesías como entidades. Sí, durante moito tempo podía ser viable. Hoxe as parroquias xa non son que eran, pero iso é outra cousa. En todo caso, volvo ao asunto principal. Porque hai freguesías en Portugal? En boa medida porque os concellos son moito máis grandes. Portugal ten poucos máis concellos que Galicia. E 3 veces o seu territorio. Antigamente tuvo máis, tamén en España. En Galicia tuvo hasta 600. Logo nunha viraxe que foi rápida dos gobernos liberais de 1840 e tantos, que era 47 e 48, deixaron nos 310, 312, xa 315, varía un pouco, porque houve algunhas escisións e houve algúns arrexuntamentos e todo eso. Entonces, a freguesía aquí si non tería o sentido que ten en Portugal, penso eu, porque a freguesía ocupa un territorio moito máis grande que as parroquias de aquí. É máis grande a freguesía portuguesa que a parroquia galega. Creo que pode ser unha das explicacións. Outra é que no caso das parroquias galegas, estas parroquias estaban pois gobernadas, non o goberno político das parroquias foi sempre moi endeble, era da xunta dos cabos de casa. As xuntas de freguesía Portugal teñen certa competencia política. Poden determinar usos de espazos, de servicios, de bens comuns, ou de o que aquí chamamos comunais. Creo que pode ser unha limitación. Cando se fixo toda esta división provincial, xa don Domingo Fontán se queixou nas Cortes no Congreso dos Diputados e que ali no Congreso non entendían a existencia de pautas diferentes para organizar o territorio, non? Eles sempre falaban de pueblos, e el falaballes de aldeas. Entón, eles querían ver pueblos onde aquí eran aldeas, non había forma de entender. Claro que un pouco esta descompensación entre freguesía e parroquia, que podía ser tamén entre pueblo e aldea, pode ver determinado tamén pola debilidade, o sea, pola pouca capacidade de influencia que Galicia tiña no conxunto de España a hora de organizar o seu territorio, que realmente non o tuvo. Ainda que sigue máis ou menos o que se fixo. É sobre as pautas de don Domingo Fontán, é sobre o seu mapa, que é un caso extraordinario. Afirmas no libro que as fortalezas son o sinal de loitas fronteirizas que foron especialmente virulentas en toda a raia entre os reinos de Galicia e Portugal. Estes litixios acabaron por crear
unha mutua imaxe negativa da poboación de cada parte? Sí, bueno, xa dixen algo deso antes. Sí, sobre todo en zonas como Monterrey, a Limia, donde estos litixos tiñan máis razón de ser, non? E aí había pois unha consideración do norte que os portugueses eran moi malos e no sur de que os galegos estaban eran rústicos e non eran moi civilizados, non? Pero estos son clichés moitas veces que se usan para, digamos que, designar o outro para definilo e en certo modo minusvaloralo, non? Entonces, as fortalezas fixéronse, pero son unha cuestión medieval, o sea, deben ser do século XII, XIII, XIV, o máximo, por tanto, a partir de aí xa, eso perdeu forza nese sentido, non? Cal foi o papel da Igrexa na conformación e estruturación dos reinos de Galicia e Portugal? Hai moitas semellanzas, diferencias acusadas? Hai unha diferencia esencial. E a diferencia esencial é que en Portugal o monarca, sin ser regalista estricto sensu, mantivo unha hexemonía sobre a nobreza e sobre todo o conxunto do territorio extraordinaria. En Galicia e en xeral tamén na España de Castela, polo menos, a Igrexa, pero en Galicia especialmente, a Igrexa non tuvo digamos que un contrapeso aquí. A Igrexa realmente fixo Galicia. Cultural, políticamente, organizativamente, o sea, os 14 mosteiros cistercienses, os centros, as 3.500 parroquias. Temos máis parroquias que moitas outras áreas de Fisterra, por exemplo, Bretaña, que son tamén igualmente tan cristianas e tan intensamente cristianizadas como Galicia. Entón, a Igrexa aquí creo que tivo unha gran non digo responsabilidade, que non é palabra, non vamos a pedir eso, non? Pero que a nobreza aquí era unha nobreza que se mantiña ou un pouco alonxada, ou senón, a través dos seus administradores, non había unha figura dun príncipe que pudera facer frente á Igrexa. Isto xa non só con Xelmide, senón con todos os outros. Cando, por exemplo, os reis católicos e os sucesores quixeron intervir sobre o territorio galego, pois empezaron a colocar pois, unha audiencia de Galicia, unhas leis diferentes e tal, e víronse con moitos problemas. Por exemplo, a audiencia de Galicia, que era o instrumento fundamental para pasar das armas ás letras, é dicir, deixar de que os problemas, os litixos se resolvesen violentamente, e se fixesen mediante dereito, mediante razóns, mediante letras. Esa audiencia que se foi situada primeiro itinerante, despois en Santiago, e finalmente tuvo que ir para a Coruña. Por qué? Non porque Coruña fose o mellor sitio para vivir, non. Era porque era de señorío real. Santiago era señorío eclesiástico, arzobispal. Por tanto, sentíanse un pouco cohibidos. E aí está unha das mostras do que era o que sucedía. Agora, isto non é isto podía resolverse, non tiña por que ser necesariamente sempre así, ni malo. Mira, en toda a secuencia da formación dos reinos a Quen e a Lenmiño, que papel xogaron territorios como o Couto Mixto e a que se debe a súa pervivencia a través dos séculos? Bueno, sempre hai unha excepción que confirma a regla. Se o Couto Mixto é unha cuestión satelital, unha cuestión satélite, non? É como unha reliquia, non? Son 3 parroquias que por razóns que eu non sei, non son capaz de, non estudiei, nin sei se teñen explicación, supoño que sí, mantuveron unha fortaleza comunitaria moi grande, oscilaron en ser dun rei ou do outro, xogaron con esa raya utilizable para efectos incluso de supervivencia, para efectos de contrabando, de escapar das quintas ou que sexa. Hai algúns lugares, por exemplo, Turei ou Tourén, que teñen unha parte que é do lado de Galicia e outra parte portuguesa. Podes comer en Portugal e dormir en Galicia, ou ao revés. E todo iso ten un certo valor instrumental. Agora, políticamente, eso é unha reliquia, non? A mí me parece ben que exista e que este, e incluso hai xente que lle dedica moito a atención, pero non deixa de ser unha utopía moito peor que a dos iberistas. Os iberistas tiñan un sentido de unión do territorio xeral, non? Pero bueno, está ben.
Tamén unha reliquia, unha anécdota, feitos como da batalla de Cambedo, de cooperación da resistencia diante das dúas ditaduras, é tamén unha anécdota ou é algo non suficientemente coñecido e divulgado? No, eso non é unha reliquia, eso é un feito, materialmente sucedeu. E además aí había tamén moita incerteza nos limites, nesa zona do Vilariño da Raya, non? Vilariño e Vilarello da Raya. Cambedo e tal, que están como feces arriba, feces de abaixo, feces de abaixo. Eso, bueno, na época, durante a Guerra Civil, pois houve moitos acontecimentos dese estilo, non? Que se aproveitaron estas situacións. Portugal foi, a pesar de todo, unha ruta de escape, a pesar de todo. O sea, houve moita xente que quedou atrapada, algúns que penaron tanto, como por exemplo Aníbal Otero, que quedou desfeito de por vida despois de ser atrapado en Tui, pero tamén foi unha ruta de escape para moita xente, moitos republicanos, moitos socialistas, moitos dirixentes, se fosen ou non republicanos, moitos dirixentes políticos naquela altura. Que sei, pues, Pita Romero, que era un señor conservador, era un católico, escapou por Portugal. Luis Seoane, que era, digamos, casi marxista ou casi comunista, escapou por Portugal. O alcalde de Teo, que era Manuel Rodríguez Vázquez, Manuel Vázquez, despois chamado Vázquez da Xesto, Vázquez de Calo, escapou por Portugal. Martínez de López, que estaba na embaixada, no Instituto Español, na embaixada en Lisboa, escapou a nado. Como escapou a nado Margarita Ledo no ano 75? Tamén polo mesmo sitio, ou máis ou menos, non quero dicir que fose... Cruzando o Miño, ela. Martínez López, non sei se foi nunha canoa, non sei. Eu creo que sí, que foi nunha canoa, porque que ano pasou, que era o alcalde que tiña, a quen lle pideu o favor Paz Andrade, un favor moi grande, fíxollo, e que ao día seguinte chamou uno e dixolle: o Paxaro xa voou. E o Paxaro era don Ramón. Ela dis que, ainda o comentábamos antes con Martiño, ela dis que pasou a nado. Sí, a mí tamén contou, xa sei, sabe? Xa sei quen quedou deste lado e quen estaba do outro. E precisamente no río, antes só había 2 pontes entre Galicia e Portugal, e agora hai 6. Sí. A cooperación está chea de oportunidades para as dúas beiras do Miño. Sí, bueno, hai que ver primeiro que houve desde os anos 80 unha eclosión económica nos países ibéricos extraordinaria, non? Que anduveron o que non anduveran o que anduveron os países europeos occidentais despois da Segunda Guerra Mundial. É dicir, que os nosos 30 gloriosos, que se dice de Francia ou de Alemanha, esos 30 gloriosos foron dos anos 80 para aquí. Tamén houve nos anos 60, na época do franquismo, pero era outro, porque era salir prácticamente da miseria. No caso dos 80 para aquí houve unha expansión extraordinaria. Logo é verdade que o que fixo a Unión Europea foi apoiar a desfronteirización. É dicir, que ir superando progresivamente as fronteiras entre os Estados membros, mediante un procedimento que é bastante agudo, que é crear organizacións de cooperación transfronteiriza. De modo que non é que un Estado impoña unhas reglas para o outro, sino que son organismos de cooperación que están os representantes dos 2 estados, e que realmente van sacando a flote os seus problemas e eliminándoos. Isto que das pontes, eu non sei se o digo no libro pero xa o dixe noutros sitios, o Iño moitas veces, aunque foi ministro moitos anos dos gobernos portugueses, basicamente dos conservadores do PSD, que se chama Luís Valente de Oliveira, que foi ministro do Plenamento, ministro das Infraestructuras e todo isto. El dice sempre que cando chegou ao ministerio había unha ponte, con esas dificultades, que era a ponte de ferro, e unha puntiña, que estaba en Melgaso, que tiña como unha especie de cóbado, que impedía non só podían pasar unhas carriñas, que non podían pasar nin un camión grande e tal, non podía maniobrar. E desde eso, pois hai 4 pontes máis, e a que esperemos que se faiga co AVE. Non sei se é unha máis, pero bueno, hai a de Goián, hai a nova de Tui, hai de Salvaterra, hai en Berín, non? Bueno, non máis para cá no Miño, por Monzón. Monzón.
Un sao Salvaterra. Salvaterra. No, hai en Melgaso tamén, me parece. Hai unha ponte. Sí, en Arbo, Melgaso. Arbo, Melgaso. Entón, hai para que me faigan as catro. Cal foi o papel do emerxente nacionalismo galego das Xeración Nós ou das Irmandades da Fala no achegamento a Portugal, a súa cultura? Naceu no momento preciso. E foi, nese sentido, foi o que iniciou un proceso novo, porque antes eran unhas relacións máis ben literarias, ou ben de carácter comercial, ou de relacións familiares, entre parentes un sitio ou noutro, tal. Pero, políticamente, os primeiros que empezan a pensar en que Portugal e Galicia teñen que estar moito máis próximos, ou incluso eventualmente unidos, son as Irmandades da Fala e o Grupo Nós, non? Nunca, en algún caso se pode dicir que Villar Ponte puido, algúns dos seus textos se podría derivar que había unha certa proposta reintegracionista. Pero, máis ben, isto sería no ámbito lingüístico por parte de Viqueira, que sería o máis incisivo e o máis formado, quizá, nese punto. Os outros era máis ben unha aproximación cultural. E tampouco, isto é unha cousa que está no libro sobre Boando, pero non o desenvolví moito, tampouco hai casi ningún fenómeno de irredentismo portugués. Porque que é o que pasa no fondo? E é que na fronteira hai percepcións dunha doutra parte, pero non hai comunidades humanas relativamente importantes que reivindiquen ser do outro lado. Nin hai partes do norte de Portugal que falando que sendo galegas, poñamos por caso, incluso falando portugués e non falando o galego que se fala na Galicia do Norte, pudesen reivindicar incorporarse a Galicia. Nin hai partes de galegos en ningún lugar que demanden políticamente integrarse en Portugal. Hai manifestacións de reintegracionismo cultural, lingüístico, etc. Pero eso compromete a pouco. O asunto é que media Europa, despois da Primeira Guerra Mundial, viveu esos problemas e nos está vivindo case hoxe. Pero uns problemas constantes de irredentismo e de reintegracionismo. Que pasou estes días en Nagorno-Karabaj? Pues unha comunidade de armenios que ao final tuveron que fuxir para Armenia, que quedaron ali atrapados entre os azerbaiyanos. Bueno, aí hai un grupo que quere sair e outro que o quere votar. É que o mesmo pasou no Adriático, en Dalmacia, en Trieste, no Trentino, nas repúblicas bálticas, en Chequia, en fin. Hai moitos, hasta Alsacia, Lorena, en fin. Europa está plagada destes problemas fronteirizos. Aquí non houve os problemas. Hai que mirar cunha lupa para encontralos. Claro, faz algunhas pesquisas e ves que hai manifestacións, que sí, que tal. Hai un famoso poema que se lle deu moito eco a nosa terra, chamado O Galicia dos Verdes Prados, deixa Castela e ven a nós. Pues, na literalidade desto, é dicir, hai un irredentismo, hai unha proclama irredentista. Pero este señor, que era Alfonso López Vieira, que despois acabou sendo salazarista, non se pode dicir que fose un danuncio, que foi con as súas tropas, tomou a cidade de Fiume, estuvo ali 2 ou 3 meses, polo menos, para reivindicar a súa italianidade frente a Yugoslavia. Isto só pasou un pouquinho en Olivenza. É o único caso da fronteira que se podría equiparar un pouco eso, que ainda non está resolto o caso de Olivenza, que foi sustraído xa no fins do século XVIII, principios do XIX, cando Godoy, me parece. E ainda hai unha polémica sobre eso. Hai unha sociedade de amigos de Olivenza que se reúne en Lisboa periódicamente, que reivindica, que fai uns manifestos, etc. Pois, aí está vivo. Olivenza está vivo. Pero en Galicia non conozo ningún Olivenza. Os Couto Misto non é comparable. Quizáis os portugueses deben recoñecer aos galegos como diferentes, pero moi próximos, e nós temos que recoñecelos como unha terra irmá, con perfís e trazos diferentes, pero cun futuro cheo de posibilidades e se establecen parcerías, colaboracións. Miguel Rodríguez, Juan Carneiro, Martiño Montero Santalla, Ramón Villares, un placer este tempo de conversa sobre o libro Galicia e Portugal,
Irmandade e Fronteira. Moitas grazas. Gracias. E a vos.